Neste capítulo de Brincadeiras da Lingua convidámosvos a superar os retos ben difíciles. Imos aló! A ver se sodes quen de dicir este dito 4 veces seguidas sen coller aire? 4 bois e 4 vacas soben carro costa arriba. Non hai home nesta terra e 4 veces o diga. 4 bois e 4 vacas soben carro costa arriba. Non hai home nesta terra e 4 veces o diga. 4 bois e 4 vacas soben carro costa arriba. Non hai home nesta terra e 4 veces o diga. 4 bois e 4 vacas soben carro costa arriba. Non hai home nesta terra e 4 veces o diga. E ata que número chegades sen respirar? Unha pega reborda, puxo un ovo na quinta, puxo un e rebordou, puxo dos e rebordou, puxo tres e rebordou, puxo 4 e rebordou, puxo 5 e rebordou, puxo 6 e rebordou, puxo 7 e rebordou, puxo 8 e rebordou. E un trabalinguas? Corchete que estás na corcheta. Desencorchetaches xa? O desencorchetador que te desencorchete? Bo desencorchetador será. Imos alá con outro. Gancho reviragancho que tanto reviragancheaches. Deixa que te desreviraganchee con este desreviraganchiño que teño para desreviraganchear ganchos reviragancheados nas ramas do carballal. E que tal un diálogo de trabalinguas? Ten tin ton ton. Tin tan ton ten. Ten tin ton ton. Tin tan ton ten. Ten tin ton ton. Ten tin tan ton, tin tan ton ten, tin tan ton, tin tan ton ten, ten tin tan ton. Xa, sí. Ei, que hauche unha chicochan. Bueno, un can cun quinqué no cu. Preparadas e preparados que ven o prato forte. O anterior só foi un pequeno aperitivo. Memoria, concentración e decisión. Alá imos! A lingua que é unha lingua moi moderna nas escolas e nas casas, nas cidades e aldeas. En galego. Unha vella mufella, firifella de mi carantella tivo un fillo, firifillo do meu carantella. Mandouno a caza, mufaza, firifaza de mi carantaza, trouxe un coello, mufello, firifello de mi carantella. Botou no canizo, mufizo, firifizo do meu carantella. Debaixo dunha pipa tinta hai unha pita pinta. Cando a pipa tinta pinga, a pita pinta pía. Se vou a bueu nun vou, vou. Se non vou a bueu nun vou, non vou. Sí, en galego. Se as miñas guedellas se enguedellaron, enguedelladas non deben de estar. Desenguedellade máis, se as podedes desenguedellar. Por detrás daquel toxo vai un pitocoxo. Corre, pitocoxo, corre. Do queixo non che me queixo, que o queixo ben che me sabe. Queixome de quen mo vende, que non mo deixa de balde. Como quedastes? Parécevos demasiado complicado? Sí? Está ben, ímosvos descubrir o segredo para dar superado estes retos. Aínda que pareza imposible, todo é cuestión de práctica. Unha pega merga reborderga. Unha pega merga reborderga no, mal. Unha pega merga regorderga. Unha pega merda, Unha pega merga, reborderga, gorda, revirigorda, cotovelada e xorda. Cría pegos mergos, rebordergos, gordos, revirigordos, acotovelados e xordos. Se non Mergos, rebordergos. reborderga, gorda, revirigorda, acotovelada e xorda, cría pegos, megos, rebordergos, gordos. cría... mergos, regorderbos, gordos, revirigordos, acotovelados e xordos. Gordos, revirigordos, acotovelados e xordos. Non sería unha pega merga, reborderga. Unha pega merga, reborderga, gorda, revirigorda, cotovelada e xorda, cría pegos mergos, rebordergos, gordos, revirigordos, acotobelados e xordos. Se non criase pegos mergos, rebordergos, gordos, revirigordos, acotobelados e xordos, non sería unha pega merga, reborderga, gorda, revirigorda, cotovelada e xorda. Quedou vos claro? Só hai que ir poñendo as palabras pouco a pouco en cada seu sitio como as pedras dun muro e despois ir collendo velocidade. Ánimo e a practicar. Aburiño!